13 postos integrarán o mercado de xiradiscos que se instalará o sábado 9 de agosto na Porta do Sol. Este evento nacía hai 4 anos da man da asociación que leva o mesmo nome integrada por 3 veciños de Ribeira, que propoñía unha oferta de lecer distinta. O que comezou como un mercado de vinilos foi medrando ata converterse nunha feira alternativa que contará coa presenza de numerosos artistas. Nesta cuarta edición hai unha novidade, como decía a miña compañeira, é que a feira como tal comezou como unha feira do disco, esta no quixemos digamos, enriquecela poñendo e traendo, acercando máis postos creativos, artesáns, onde o feito a man, o do it yourself, o feito por un mesmo, pois se pusera en valor, non? Entón, deste xeito, sí que creemos no feito con cariño, no feito a gusto, e que mellor feito por xente de Ribeira. De feito, moitos postos son de xente artesán, de Boiro, de aquí de Ribeira. A xornada comezará coa presentación literaria de Unha historia del arte moi rápida, a cargo da súa autora Carla Serrano. Pois ben, estará ali nun coloquio moi ameno e unha posterior sinatura e venda dos libros. Así que vos animo a vir a coñecela, ademais de visitar, obviamente, toda a feira ao longo do día. E se non a coñecedes, seguramente a coñecedes en darvos de conta. Mirade, por favor, nas redes sociais, en especial no Instagram, os vídeos que fai, porque xa vos digo, estou segura de que a coñecedes porque realmente se fixo moi viral nos últimos meses, aínda máis con este libro que creou, non? E agora, de feito, anda de xira, non, con este libro. Haberá música durante toda a xornada, a sesión vermú a partir da 1 da tarde con Nan Illonia e Pablo Leira. Pola noite terán lugar os concertos de Tesouro, Superfood e a sesión de baile con DJ Nel.